aquí do grupo que temos nos das revenidas en Vilaxoán. Levamos xa 9 anos con esta edición. Somos un grupo de personas que traballamos altruistamente. A cuestión é fomentar o que é a tradición das revenidas en Vilaxoán. Ni máis ni menos que isto vende moito do antigo, o que pasa é que isto perdeuse, e nos continuamos e queremos que digamos, que isto perdure, que non morra, porque isto para a xente, digamos, a xente que estamos aquí, toda a xente que pode disfrutar, nenos, rapaces, avós, é unha tradición tan boa, que a xente sente-se maravillado, incluso moito mellor que a veces que as festas tradicionais. Somos un grupo, se che digo, moi unido e que pasamos moi ben. Altruistamente traballamos, así como temos outras propostas de xente que ven para traballar neste ano co Sáhara, para os rapaces, para que podan ter unha biblioteca móvil. Entonces temos unha jaiba ali, a máis original do Sáhara, que a xente, o que poida altruistamente tamén poda aportar algo para esa xente tan necesitada. Hai que facer de tripas corazón, e isto é o que se intente pasarlo ben, a que a xente disfrute este día. Esta foi unha festa que sempre foi a máis, non? Si, cada ano intentamos que vaya máis. Que pasa? Que, repito, as axudas é difícil conseguilas, e a xente xa non se lle pode pedir máis do que poda aportar. É dicir, que facemos o que podemos, e isto non pode morrer. É dicir, que a crisis non ten que darnos a nós unha serie, un baixón como pode dar. Hai que botar para diante, facer rir, e o demais é eso, altruistamente, veña para diante todo, que non morra. Un pouco poñer boa cara nos tempos malos, non? Si, por suposto, eso se trata. Pois simplemente, moitas grazas, e ata o ano que ven. Graciñas a vos. Un saúdo para Arosa TV de parte de Marcos Col e os Mighty Galacas.